Boa tarde. Bueno, vamos a asistir hoxe a unha xornada, unha disertación sobre unha figura desas que nos vai impactar, non? E, en primer lugar, grazas por estar aquí a todos. E, en primer lugar, vamos a darlle a palabra ao señor alcalde de Gondomar para que inicie o acto. Bueno, eu simplemente, eu do nome do povo de Gondomar o que quero é darche a benvida isto Roberto Mera, que ainda que parece que levas toda a vida loitando, non? Estaba vendo por aquí que no cecho do 71, por tanto eres un chaval. Bueno, empezou tan novo a martillear e a dar caña que parece que te leva toda a vida entre nós. Pois simplemente, oye, benvido a Gondomar, sabes que é a túa casa, grazas ao IEM por este espacio e a todos os que estamos hoxe aquí, e estamos, bueno, expectantes de coñecer o teu libro e sobre todo a experiencia que viviu, se non me equivoco, un tío bisavó teu que non só anduvo por África, sino tamén por Francia, e incluso perseguido por a Gestapo, que decirche por o franquismo e demais, e que, bueno, que ten esa historia tan bonita, non? De trasladar ou salvar vidas dende aquí a México, onde incluso estuvo separado da súa muller pois casi 11 anos ou máis sin verse. Bueno, non vou adiantar nada máis, era só para sorprenderte de que sabía moi ben. Bueno, pois é un placer, este é a túa casa, tú é a palabra Lino, porque tamén gracias por estar aquí e nada máis, simplemente eso. Como estás? Moitas gracias. Bueno, en primer lugar, quero agradecer que me teñades invitado a participar en esta conferencia de Roberto. Primeiro porque o IEN é un sitio para min entrañable, non? Nos seus comenzos, aínda que orando bastante apartado, pois dediquei bastante tempo a él. Cando me propuso Xosé Lois a presentación, empecé xa coñecía algo de periódico, de ver alguna cousiña máis, e dixen, un é deses días onde seguramente marcharemos todos encantados, non? Encantados, reconfortados e reencontrándonos coa humanidade, de ter coñecido personas pois que teñen aportado, personas que teñen sido emprendedores, personas que teñen participado na política, que teñen creado espacios polo ben común, etc. E vamos a fondar nesa figura. Entonces, Alejandro Viana é un grande dos que pouco temos coñecido hasta que Roberto ten feito ese labor de investigación profundísimo, non? Durante moitos anos, un período casi de 20 anos de recopilar. E eu pensaba que iba a ser unha noite así, onde marcharnos moi contentos de coñecer esta persona. Bueno, en primer lugar, porque eu, a xente que coñecín do exilio, non? Porque xa teño uns anos, non? Coñecín poucos que participaron na época da Guerra Civil, pero de todos eles teño un recuerdo sin ningún rencor, un recuerdo plácido, sempre contando as cousas con moita naturalidade, sin ningún tipo de revanchismo, non? Pensando en o propio Lois Tobío, non? Que a quen pude coñecer, e lle preguntabas, usted que naceu en 1906, viviu a Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial, que foi un diplomático, foi expulsado da carreira, non está un pouco... Dice, non, é encantado, eu poden vivir todo o meu ciclo vital, eu poden desenvolver toda a actividade, coñezo coa miña filla, teño recoñecimento, e esta é unha atitude de moitos deles, non? Así dos que viviron aquela época, hai un que citas no libro, que é Elísio Rodríguez, non? Que eu coñecín en México, non? Xa tiña 90 e pico de anos. Bueno, Elísio Rodríguez é un personaxe porque estuvo a punto de ser fusilado polos republicanos e a punto de ser republicados polo bando nacional. Primeiro porque foi capturado polo bando nacional e estaba a punto xa de ser matado en unha desas rondas, non? E chegou o tempo de marchar, bueno, matade o mañá. El por eso escribiu un libro que se chama Matade o mañá. E logo conseguiu fuxir nun avión alá desde Gibraltar
un avión do bando nacional, e cando chegou o bando republicano pensaron que era un espía, e se o colleron, estuvo a punto. Pois, finalmente tamén se salou, porque unha das persoas que estaba ali pois era un veciño que ese dos nosos, e finalmente pois, tanto estas persoas que viviron o propio Demetrio Bilbatúa, que marchou pois de Vigo con 6 anos porque lle mataron o pai, lle mataron o seu tío, etc. E hoxe é unha persona das máis recoñecidas en México no campo pois do audiovisual. De feito, no Museo do Slim ten unha sala grande para él. Cando lle escoitas relatar todo isto, sempre o relatan cunha paz, cunha tranquilidade, con unha forma de ver sin ningún tipo de pensar, de querer nada, simplemente con naturalidade, non? Pois eu pensei que Alejandro me iba a producir eso, o sea, que ven que na humanidade hai persoas que siguen traballando polo ben común, que ven que hai persoas que fixeron un traballo impresionante polos demais, non? Pero realmente chegou un momento que non foi así, porque empezar a ler o libro, e o libro se centra fundamentalmente en un período cortiño, non? De 36, pero o profundo do libro é desde que se marchan a Francia hasta que el consigue chegar a México, non? 2 anos aproximadamente. E aí hai unha sucesión, unha cadea de episodios dramáticos, un tras outro, buscar diñeiro para poder asistir a xente, para poder marchar, persecucións. Bueno, tampouco vou de spoiler, ti xa contarás, non? Pero en todo caso, é unha cantidade de episodios que realmente por dentro te deixan un pouco removido, non? Para min Alejandro é como outros grandes, unha figura chea de enerxía, non? Unha persoa que tuvo éxito nas súas iniciativas económicas, tanto aquí antes de marchar, non? Como chegar a México, que ele tan pronto chega a México, pronto xa se acomoda e xa encontra o seu futuro con iniciativas. E é un orgullo pois para todos nós. Por eso eu creo que Roberto pois vai ser para nós importante que nos des a coñecer moito máis desta persoa, non? De Alejandro. De Alejandro Viana, ti tratas de comentarlo así con unha certa distancia, non? Coa obxectividade do historiador, non? E me gustaría coñecer, se despois da tempo, algo máis da súa faceta máis humana, non? Máis personal, das súas aficións, que o que lle removía, porque narra estados de ánimo en un momento, con moito empurre, con moita iniciativa, moi executivo, etc., e pasa por distintos estados de ánimo, non? Sempre con gana optimista, pero hai momentos en que a cousa se puso moi complicada, non? Pero algo máis así do seu carácter, da súa forma de ser, por completar, porque me quedou como con esas ganas, non? E Alejandro é un de tantos que se marcharon e que nos levaron por culpa dunha guerra civil, non? Xente moi valiosa. Só quería contar para rematar esta introducción unha anécdota, e é que para marcharse os refugiados tuveron moitas dificultades. Uns países non querían, outros tiñan dificultade porque os que estaban dentro vai chegar xente que nos vai quitar o traballo. A veces escollían, eu quero galegos, eu quero cataláns, eu quero vascos, eu quero traballadores, non? Aí non hai diñeiro, bueno. Pero un país que tuvo en unha época fundamental, aínda que a veces tuvo algunha reticencia, foi México, evidentemente. E México hai unha figura fundamental que permitiu que xa cando estaba a cosa moi complicada en Francia, xa cando casi non había solución, dixo, pois que veñan todos os que podan pois para aquí. E Lázaro Cárdenas, que era o presidente, era un home así moi nacionalista, no sentido moi indigenista, e cando empezou a chegar xente, unha roda de prensa, de presentar al presidente, porque claro, chegaba tanta xente, e barcos, e acollía, etc. E o presidente, usted que é tan indigenista, como permite que chegue tanto gachupín? Gachupín é unha palabra así despectiva que utilizan en México, dedicada pois aos provenientes, aos conquistadores, non? Me dixeron algunha vez, non sei se é certo, alá en México, que correspondía coa figura do home montado a cabalo, cando chegaron que pensaban que era todo un solo elemento e chamaban gachupín. E unha forma despectiva, como chamarlle gabachos franceses, etc. Usted como permite que chegue tanto gachupín, non?
E entonces Lázaro Cárdenas fixo un pequeno silencio e dixo: estamos recuperando todo o ouro que nos roubaron os españois. E efectivamente para México foi fundamental a chegada de 9 rectores de universidade, 1000 e pico de médicos, cantidades, moitos deles logo na parte económica incluso, o sea, non só na parte intelectual, moitos deles logo desembocaron na parte económica. Entonces, Roberto, pois, por favor, contanos pois todo o que podas deste personaxe. Roberto, como decía o alcalde, empezou moi noviño, non? Eu diría no servicio público, non na política, porque primeiro empezou en outro tipo de actividades, do ecoloxismo, non? Dunha asociación de defensa da natureza do condado, non? A DENCO, e inmediatamente xa pasa a formar parte dunha candidatura do BNG, e aí, pois, progresivamente, pois, vai asumindo responsabilidades, primeiro na oposición, pois, aínda que tuvo moi bons resultados, costou finalmente, pois, que chegasen a poder desempeñar, pois, o goberno local. Tamén ten outras inquietudes, a toponimia, non? Local e outro tipo de actividades, ou sea, é un home que toda a súa vida está pensada pois para facer actividade pública. Pero chega hasta Alejandro Viana por unha cuestión familiar que escoita falar o avó, quizá, non? Por primeira vez do seu tío. E esa foi quedando aí, con algún período de separación intermedio por algunha cuestión, e finalmente afonda, e por favor, esa palabra, Roberto. Moitas gracias. Vamos ver o vídeo primeiro, pois, para ambientarnos, para meternos en situación. Bueno, nos está encendido apagado. Hola, sí, está encendido, ¿no? Sí, sí. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas polas presentacións a Lino e a Paco. E, por suposto, moitas grazas ao Instituto de Estudios Minerais por colaborar na organización desta presentación deste libro. Bueno, eu, para min, sempre empezo estas presentacións, estes actos,
confesando unha cuestión así moi persoal, e que realmente para min facer este traballo de investigación que agora culminou na publicación do libro foi probablemente o máis importante que fixen na miña vida, non? Por lo menos ata agora. Non o feito de publicar un libro, que tamén é algo novidoso, inédito tamén, a miña trayectoria, e tamén moi satisfactorio, senón o feito de ter recuperado do esquecemento ao meu tio bisavó Alejandro Viana, porque foi como un proceso casi de resurrección dunha persoa, non? É dicir, a sensación que tiven a medida que fun avanzando nese coñecemento e nese descubrimento da súa vida, pois me provocou un pouco esa sensación de estar resultando un morto, pero morto no sentido máis profundo e máis duro da palabra, non? Porque realmente estaba morto con todas as consecuencias, sepultado absolutamente no esquecemento, por suposto social, pero incluso no ámbito da súa familia, no esencial da súa trayectoria política, social e empresarial, pois era absolutamente descoñecida, non? Antes comentaba xa Lino que a primeira noticias que tive sobre a existencia de Alejandro Viana foron a través do meu avó e do meu pai, nas visitas que facía habitualmente os domingos a casa do meu avó, con certa frecuencia saía a colación por parte del a existencia do seu famoso tío Alejandro, non? Que fora deputado, e por tanto iso era como un motivo de orgullo, teníamos un parente deputado, e ao mesmo tempo que morrera en México, non? Pero era a única información que saía de unha maneira así, pois anecdótica, non? Eu, precisamente porque o meu avó de alguma maneira é que liga ese pasado con este presente e que fai, digamos, de conexión entre esa persoa esquecida que agora, afortunadamente, pois xa é coñecida para moita xente. Este é o meu avó Ponciano Mera Viana, que era sobriño de Alejandro Viana, sobriño carnal, e cando digo que efectivamente liga o pasado co presente, a foto que está ao lado nos traslada ese pasado, non? A foto ao lado é o meu avó no frente de Teruel. El foi mobilizado no bando franquista, obviamente, e participou na guerra. Eu, ainda que de pequeno escoitaba iso, sabía que o tío Alejandro era unha persoa moi querida por él e na familia. De feito, o meu irmán pequeno chamase Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro. Hai moitos Alejandros na familia, tanto carnal como política, por ese mesmo motivo. Como digo, bueno, o tempo foi pasando, incluso a medida que eu fun collendo un pouco máis de conciencia política e de coñecementos históricos, o feito de que meu avó participara na guerra no bando de Franco, pois xa xenerou como un prexuizo, non? Debía ser desa onda, cando, bueno, non sabía con esas edades que un rapaz de 23 anos en Pontevedra non escollía bando no ano 36, non? E o certo é que durante moitos anos tampouco tive ninguna inquedanza por saber quen fora ese famoso tío deputado da familia, nin por sentado que sería da corda do meu avó, pensando que o meu avó coxeaba de SP, non? Sería procurador nas cortes franquistas, o que vai a saber. E xa pasados moitos anos, cando un xa, como digo, adquire unha certa formación e certos coñecementos, un día de casualidade, pois formulei a ecuación, claro, deputado e México. Cando un sabe xa que México foi o destino principal dos exiliados, pois me fixen a pregunta, non? E si, a mellor foi deputado republicano e morreu en México exiliado. Entón, decidí preguntar ao meu avó. Estamos falando xa do ano 2000, eu xa tiña prácticamente 30 anos, o sea, xa pasara bastante tempo, e cando lle fago a pregunta, confírmame que efectivamente Alejandro Viana fora deputado republicano e se tivera que exiliar. E nese momento saca un cartafol con cousas que tiña guardadas que nunca en 30 anos de que eu vivía o sacara para profundizar un pouco máis na figura do seu tío, donde tiña unhas anotacións feitas mecanografiadas que lle pediran para a Enciclopedia Gallega e que non se chegaran sequera a publicar, e un recorte do Faro de Vigo dos anos 90, destes de Memoria de Vigo, onde se falaba de Alejandro Viana, sobre todo da súa etapa en Vigo ata o ano 36, onde se mira que fora un persoeiro bastante relevante da vida viguesa, pero tamén, posterior ao 36, se facían certas mencións a ese labor humanitario no exilio, en que fora así moi de pasada e con moi poquinhos datos. Bueno, eso para mí foi suficiente para decir, máis unhas cantas fotos que tiña de Viana, que foi a primeira que lle puxe en cara, foi suficiente para decir, bueno, que hai que investigar, habrá que indagar, porque parece que é un personaxe interesante na familia. Cando menos para sentirse orgulloso, foi deputado republicano, tivo que exiliarse, e parece que fixo algo para os exiliados. Bueno, a partir de aí, entón, estamos falando do ano 2000, empecé outra vez a investigación propiamente, eu non son
historiador ni investigador, pero bueno, me defendí máis ou menos como puiden para intentar atopar a máxima información sobre Viana. Empecé, lógicamente, polas testemunhas, polas fontes orais, había que apresurarse porque xa pasara moito tempo, e, de feito, a medida que fui avanzando na investigación, lamenteime ter chegado en boa medida tarde, porque moita xente que me podía ter aportado información morrera na década dos 90 e, por tanto, xa non tiña posibilidade de contar co seu testemunho, non? Bueno, ainda así, conseguí falar, sobre todo, primeiro con familiares que ainda vivían, sobriños políticos, sobriños carnais, que o coñeceran tamén, eran todos moi novos daquela, no 36, cando el tivo que marchar, pero que xa me aportaron información, incluso, pois, cosas tan importantes como fotografías, non? Tamén isto porque faz unha idea a veces de como a estigmatización, o medo, o todo mesturado nas familias que foron obxecto de represión, ainda que fora a través do exilio, como funciona, non? Porque eu cando falo con unha sobrinha política lle pregunto se ten fotos ou documentos, me di que sí, que ten un álbum de fotos e lle pido para facer copias desas fotografías e a contestación que me dá é non, vouche mandar o álbum de fotos a que vexo que che interesa, porque iso está aquí nun fallado e calquera día mellor se tira con el porque aquí non me interesa a ninguén, non? Bueno, non unha auténtica xoia con 50 fotos máis ou menos, os anos 10, 20, 30, así ata o ano 52, fotos como estas outras moitas fotos en Mondari Balneario, onde pasaba moitas tempadas, tanto en Malleu como moitos outros balnearios, aí vedes con máis xente. Esta é outra tamén, bueno, esta de aquí a esquerda, para que vos fades unha idea tamén, a medida que vamos avanzando na explicación, vades ver con que xente se relacionaba, vades ver como hai moita xente coñecidísima de todos e todas nós, e que, sin embargo, Viana é o absoluto descoñecido, pero era realmente os círculos de amizade, eran persoas sobradamente coñecidas por todos e todas. O que está aí con el, moitos o coñeceredes, o sonará, Cesario Corbal, o doutor Corbal, que ten unha obra mes en Vigo, conhecido como médico dos pobres, que era íntimo amigo de Alejandro Viana, está en Mondari Balneario tamén, unha imaxe moi pintoresca. Bueno, como digo, fui avanzando na investigación, empecé a darme conta de que o rastro documental que deixara era inmenso. Sobre todo antes do 36, todo o que era merotecas, el Pueblo Gallego, Faro de Vigo, había información por todas partes da súa actividade política, empresarial, social, en Vigo principalmente, pero tamén despois do 36, en arquivos no Estado español, por suposto en Galicia, en Madrid, en Bilbao, en Salamanca, arquivos tanto de forzas políticas, arquivos do Estado, arquivos de institucións públicas, en Portugal, en Francia, en México. En definitiva, fun atopando centos, miles de pezas dese puzzle que eu estaba intentando compoñer da vida de Alejandro Viana. Como digo, era inmenso todo o rastro que deixara, non só a nivel merográfico, a nivel documental, en todos esos arquivos, documentación, correspondencia. Incluso cheguei a topar moitísima información en lugares insospeitados, como podían ser memorias de exiliados, tanto recoñecidos políticamente, como memorias de exiliados, digamos, anónimos, que ao chegar a México ou a América decidían moitas veces escribir a súa experiencia na guerra e no exilio en Francia, e onde con frecuencia atopaba moitas mencións a Alejandro Viana desas persoas que tiveran contacto con él, que Viana fora quen se encargara de xestionar a súa saída de Francia, e por tanto me daban tamén moita información, moitas veces me permitían atopar pezas do puzzle que me faltaban en un momento determinado e conseguía completalas, pues, como digo, a través de fontes como estas. Por exemplo, bueno, antes comentaba Lino Natario Mañá, onde Elixo fala de Alejandro Viana, dese suceso que acontece en Valencia, como él con Castelao e outros diputados resolve esa situación crítica na que se atopa. Esta de, por exemplo, de López Barrantes, que tamén ten un papel importante na construción da historia que se relata no libro, nunha pasaxe moi dramática e moi épica, cando xa os alemáns chegaron a París, Viana está en Burdeos. Este home, que era presidente do Banco Exterior de España, conta como se atopa con Viana nas oficinas do organismo que xestiona eses embarques, conta incluso o que sinte Viana, o que Viana lles transmite, como xestiona esa situación, que pensa Viana desa situación, etc. Incluso poñendo en primeira persoa do propio Alejandro Viana no seu libro de memorias, non? Bueno, como digo, todo este material significou que no ano 2010 aproximadamente tiña xa unha cantidad de información inmensa como para empezar a dar forma de biografía, ainda que fora a través dun formato de traballo académico, non?
no 2010, 2011, o que fago é redactar todo iso, darlle forma, redactalo, un traballo de investigación, densísimo, para que vos fagades unha idea, este libro ten 260 páxinas, a investigación, outra investigación actual, se o pasáramos este formato serían sobre 1.500, 1.600 páxinas. Isto pode dar unha idea da envergadura da información que hai sobre toda a vida de Alejandro Viana. Bueno, ainda que en 2010 lle dou forma de investigación, iso me permite ler de meu avó completa a historia do seu querido tío antes de que meu avó morrera, morreu no 2013 con 101 anos e con moita lucidez, afortunadamente. Como digo, eso non quere dicir que o traballo de investigación rematara, ni moito menos. A investigación continuou e ainda a día de hoxe continúa porque siguen aparecendo cousas. Entre outros motivos, porque nos últimos tempos, con todos os avances tecnolóxicos que ten habido, se están nos procesos de digitalización de moitísimos arquivos públicos e privados que permiten, sobre todo os investigadores, con moita máis facilidade atopar datos e información que de outro xeito sería moito máis complexo. Antes había que ir aos arquivos e en base aos fondos que hai, os índices, as estruturas desa documentación, buscar máis ou menos. Ahora, moitas veces atopas porque está digitalizado e con unhas palabras clave xa aparece esa información. Por poñer un exemplo que é moi chamativo do que acaba de comentar, hai poucos anos, facendo búsquedas que fago periódicamente en internet, de repente me aparecen 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado foi o presidente da República Portuguesa que, coa ditadura de Salazar, se exilia a Galicia, se instala aquí na Vila da Guarda e me permite descubrir que Viana era o anfitrión do presidente da República Portuguesa aquí en Galicia, que axudaba os exiliados portugueses pagando as pensións e a pensión en Vigo, o alojamento en Vigo, e, como digo, me permite acceder a moitísima máis información. A mí nunca se me teria ocurrido ir á Fundación Mario Soares, o arquivo Bernardino Machado en Portugal, a buscar algo sobre Alejandro Viana, porque non teña nin a máis mínima pista, nin máis mínimo indicio de que Viana pudiera ter tido ningún tipo de relación con Bernardino Machado. Ainda hai pouco me apareceron cousas novas con Giral, que fora presidente do goberno republicano. Hai pouco nunha tese doutoral que se con a internet aparece información de correspondencia de Viana que hai en Bos Aires, dese papel que facía dende Francia, de apoios refugiados coas sociedades galegas de Bos Aires. Por iso digo que isto siguen aparecendo cousas, probablemente a investigación durará o resto da vida, porque, como digo, o resto documental que deixou foi inmenso. Con todo, cando a investigación está feito, e con esa satisfacción de ter resucitado e de que fora dentro da familia Alejandro Viana, e máis alá de publicar algún artigo en Pontareas, algunha revista local e tal, era evidente que era interesante e importante darlo a coñecer a poboación en xeral, e para iso había que intentar publicar un libro, publicar un libro para min implicaba varios retos complicados, Primeiro deles, resumir. Eu, para resumir, pero iso non dar exemplo, pero para resumir costame bastante, Entón, claro, se a iso lle engadimos a cuestión afectiva e que todo o que descubriches te parece importante, cando te has empezado a meter a tesoira para reducilo a 260 páxinas, non sabes moi ben como facelo. Unha primeira forma foi cargarnos todo o que é a súa vida do 36 para atrás e centrarnos nesa etapa máis épica, de máis trascendencia do punto de vista social para toda Galicia, incluso a nivel do Estado español, e deixar relegado do 36 para atrás para outra ocasión a que podamos publicar a súa biografía desa outra etapa. Pero, como digo, resumir era complicado e cada vez que íbamos recortando, tenía unha sensación de que estabas privando a xente de saber cousas importantes e interesantes sobre Alejandro Viana. Con todo, ese reto se conseguiu porque, efectivamente, ten unhas dimensións asequibles, o libro, desde o punto de vista cuantitativo da súa extensión. E, en todo caso, logo explicarei, atopamos unha maneira de compensar ese sufrimento e ese sacrificio de información. E o segundo reto era intentar publicar un libro que na medida posible fora ameno, algo tamén a priori complicado, porque as biografías, os ensaios de política, en si mesmo son complexos. O meu traballo de investigación era densísimo, tiña varios miles de notas a pé de páxina citando as fontes de onde saía cada unha das afirmacións que se facía. Estaba redactado con un estilo, moi académico, por dicilo de algún xeito, e era evidente que o libro propiciaba poder facer algo interesante e agradable de ler, porque a historia era unha historia, como digo, épica, unha historia casi de película, casi de guión de película,
E, por tanto, sería triste non conseguir que o libro fose ameno ao mesmo tempo. E a verdade é que a mí me parecía un reto prácticamente imposible, eu de dotes literarias cero patateiro, eu estou acostumado a facer demandas judiciais e notas de prensa, e fora disso, pois poñerme a escribir un libro e darlle un estilo un pouco, non digo facer unha novela, porque ten que ser un traballo de investigación, por suposto, sin nada de ficción, pero intentar que fora áxil, que fora entretido. Bueno, pois de diferentes voltas, atopei a maneira de intentalo, non sei se o conseguín ou non, a xente que o leu e que non son amigos, que non me podo fiar, din que sí, que é un libro que se lee rápido, que é entretido, que é ameno. Cal foi a final a solución que lle atopei? Bueno, pois precisamente dándolle voltas dicindo como podes explicar isto, redactar isto, decateime de que en realidade tiña a sorte de dispoñer duns materiais que me facilitaban por completo ese objetivo de facer un libro entretido, non? Eses materiais todos de correspondencia, de prensa, etc. Entre outros motivos, porque daquela a xente escribía non como escribimos hoxe en día, non? Escribían, sobre todo cando era correspondencia, case con un estilo literario, non? Coidando moito o vocabulario, as expresións, e efectivamente, cando estaba dándolle voltas, de repente lendo unhas frases, unha correspondencia de Viana, para que vou darlle voltas? Poñamos os protagonistas a falar directamente, porque mellor que a eles non o vou a contar eu, ni siquiera do punto de vista estilístico, non? Bueno, o que fixen ao final foi ordenar todos esos materiais, condensados para que non foran pesados ni lentos na súa lectura, e facer unha liña argumental coherente onde toda esa información citada literalmente vai encaixando da mesma maneira que decía antes, como se foran pezas dun puzzle, e fai que por momentos incluso poda parecer casi unha novela, non só porque é moi épico, sino porque hai momentos onde parece que hai diálogos entre personaxes, simplemente porque se está reproducindo correspondencia cruzada ou memorias de exiliados que están falando en primeira persoa, contando que están vivindo nese momento nunha situación determinada, non? Como decía, é un libro que en todo caso non perde por iso o seu rigor e, de feito, aínda que podades o mellor ler en un momento algo que poda parecer unha licenza artística, en absoluto me atomei, porque en todas as cosas non teño esa capacidade. Lo digo porque hai pasaxes, por exemplo, por unha que recordo, donde se di que o día que Viana intenta cruzar para Francia dende Figueres, e collen un coche con varias persoas máis e pon aí no libro que era un día soleado, non? Bueno, non é que me estea inventando que un día soleado por unha licencia artística e facelo máis bonito, sino que é a fonte de onde saca esa información, que é unha fonte oral, que está ademais en internet disponible, que estaba con Alejandro Viana e que explica esa secuencia, esa situación que se vive en ese momento, e di que se diera un día soleado, por tanto, así se reproduce fielmente cunha testemunha dese inco, non? Bueno, e logo quedaba tamén o reto de atopar que publicar o libro. Tiven a fortuna de que a editorial Belagua, unha vez que se presenta o proxecto, pois apostou con entusiasmo pola súa publicación, e a verdade é que eu, por cando menos, estou moi contento porque que se tratou con moito mimo e moito cariño, porque o libro, para mí, por lo menos, está moi ben maquetado, moi agradable, en canto a súa presentación, incluso a escolla da fotografía, me sorprendeu, porque outras que tiña casi todas eran de estudio, e pon unha fotografía unha foto curiosa, que casi parece de fotoxornalismo, non? Bueno, decía antes que había un problema de resumir e privar a xente e a investigadores, porque ese tamén era un pouco o dilema. Se non publicas todo, pois moitos investigadores que, como a min, agradecemos atopar moitas veces eses libros que non hai que nos lea enteiros, pero que os investigadores nos aporta información de moito valor, pois sería tamén lamentable que eso quedara privado, non? Esas persoas desa información. Como fixemos para resolver ese dilema? Bueno, o que fixemos foi unha páxina web, alejandroviana.gal, moi modesta, pero moi práctica para esa finalidade, onde ademais de colgar todas esas fotografías que tamén poden permitir que a xente me axude a identificar personaxes que aparecen que eu non sei quen son, donde vai estar en breve, non está disponible porque estamos intentando facer coherente co libro, pero vai estar en breve tamén disponible o traballo de investigación completo para calquer investigador, para calquera persoa que quera profundizar máis ou que quera saber de onde salen certas afirmacións, porque aquí, para facer máis áxil a lectura, as notas a pé de páxina das fontes únicamente se refiren a aquelas citas textuais que se recollen no libro, pero logo eu fago afirmacións como narrador que calquera tamén pode dicir, bueno, e de onde
saca isto, por que afirma isto, cal é a fonte de información. Iso vai estar disponible tamén nese traballo de investigación. Bueno, decía antes que o libro conta a historia de Alejandro Viana a partir do ano 36, non? Bueno, no ano 36 Alejandro Viana xa tiña 59 anos, non era un rapaz, non era unha persoa nova, xa tiña prácticamente 60 anos, xa tiña toda unha vida percorrida e moi intensa ata ese ano, e nese sentido é interesante comentala, sobre todo para xente que vai a ler o libro, porque aquí simplemente se fan unhas mencións moi por enriba de contextualización nas 3 primeiras páxinas para que o lector se sitúe no máis básico en quen era Alejandro Viana no ano 36, non? Bueno, Viana nacera en Ponteareas en 1877 nunha familia moi humilde, pero pronto se marchou para Vigo, entre outros motivos porque na familia miraron que era un rapaz que tiña aptitudes, non? Que tiña capacidades, e o mandan para Vigo con 14 anos para uns negocios de persoas de Ponteareas adiñeiradas, os Arbones, os Garra Castellanzuelo, familias coñecidas na cidade, e ali empeza a traballar como dependente de comercio, pero ao mesmo tempo se forma no círculo mercantil, isto sabemos grazas aos ecos de sociedade do Faro de Vigo daquela época onde contaban este tipo de detalles, e se forma de unha forma autodidacta en temas contables, empresariais, e xa con 20 e poucos anos se converte en xerente e moi pouco despois en socio, un dos 4 socios, dunha empresa que vai marcar en boa medida a súa vida e a súa fortuna, e eu creo que se pode quitar a máscara, non? Sí. Gracias. A vez que me estaba caendo continuamente. Dicía que se pon como xerente e logo como socio dunha empresa que é unha empresa, ademais, moi curiosa, non? Moi chamativa, que esta empresa que vedes un anuncio en un xornal, neste caso creo que en La Vanguardia, ou un xornal vasco, que se chama Gemino Compañía, que é unha empresa que se dedica a recoller, prácticamente tenía un monopolio da recollida e comercialización dos ovos de todo o que era sur de Galicia, hacia Pontevedra, e de todo o norte de Portugal ata Matosiños, con almacéns en moitísimas vilas, en moitísimas cidades, coa súa central en Guixar, en Vigo, onde tiñan todas as instalacións, con cámaras frigoríficas, que eran toda unha novedade na primeira década do século XX, e que é unha empresa que recollía ovos a todos os produtores de toda índole, e logo o que facían era exportar a Inglaterra, exportar a Marrocos. Para que forades unha idea, en teses doutorais sobre as exportacións do Porto de Vigo nas primeiras décadas do século XX, os ovos aparecen por enriba das conservas, só por detrás do peixe e poucas cosas máis, pero por enriba sempre das conservas, coa diferencia de que empresas dedicadas a esta actividade só había esta en Vigo, había outra en Vilagarcía, e conserveiras había bastantes, sobre na ría de Vigo había moitas, non? Isto é o que explica, entre outras moitas cosas, comentaría agora, a fortuna que co tempo Alejandro Viana consigue atesourar, de que no ano 36 está cifrada o cambio, con certo rigor, entre 3 e 4 millóns de euros actuais, non? Dunha persoa que viña dunha extracción moi humilde, onde todo o que conseguiu co seu esforzo e coas súas capacidades, non? Bueno, el, pouco despois xa de meterse nesta iniciativa de Gemino Compañía, casa con unha muller que se chama Josefina Dotras Fábregas, xa por eso vos imaginaredes, de familia catalán, que viñeran para cá no tempo da Salazón, que xa entón se dedicaban neste momento ao ámbito da conserva. Viana se converte tamén en conserveiro, con a súa familia política, é representante dos conserveiros, da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, é o representante dos exportadores do Porto de Vigo na década dos 10, na década dos 20, con muitísima iniciativa, muitísima actividade. El casa, non ten fillos, non chega a ter fillos, pero ainda que non chega a ter fillos, xa como mostra do que vai ser a súa filantropía, a súa xenerosidade, acolle a 6 sobriños que quedan desamparados cando morre a irmán de Alejandro Viana, a nai, quedan orfos de nai, o pai os deixa abandonados, chegan a Ponteareas descalzos, ainda se acordaban o avó de situación dos seus curmáns, cando chegan ali desamparados absolutamente, e eles os acollen como se fueran os seus fillos e os crían dende moi pequenos na súa casa en Vigo, ata que xa se valen por si mesmos, non? Bueno, el no ámbito empresarial, bueno, aquí vedes esta é a muller, a súa familia, a súa sogra, no ámbito empresarial, por citar algunhas das iniciativas que participa, el forma parte da sociedade que promove a construcción do estadio de Balaídos na década dos 20, el acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que é unha das principais empresas da cidade no primeiro terzo do século XX, é vocal da Caixa de Aforros de Vigo, accionista do Banco de Vigo,
Está metido moitísimas iniciativas empresariais, iniciativas pesqueiras, non só en Galicia, tamén en Portugal, tiña tamén os seus negocios implantados. No ámbito social, tamén, dende xa moi novo, xamos as súas inquedanzas, é o fundador da Asociación de Dependentes de Comercio, cando ele era dependente de comercio, ainda con 18 anos, na cidade de Vigo, é un dos cofundadores do Ateneo de Vigo, acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era toda unha institución na cidade, que tens unha imaxe onde sale ele con as directivas do Círculo Mercantil de Vigo da Coruña. Ele é un dos cofundadores, dentro dos 10 que fundan El Pueblo Gallego, a editorial que edita El Pueblo Gallego no ano 23, con Portela Valladares, que é un gran amigo de Alejandro Viana, un dos principais xornais do primeiro terzo do século XX en Galicia. Bueno, no ámbito filantrópico, crea unha fundación precisamente a raíz de homenaxes que os vigueses lle fan a Viana e a Corval, onde se recadan cartos a través de cuestacións feitas a través do Faro de Vigo e do Pueblo Gallego, e dedican ese diñeiro que se recada para unha homenaxe a montar unha fundación de apoio á infancia, a Casa da Caridade, etc. Simplemente me focades unha idea, anecdótico, pero tamén é ilustrativo. Aquí tens un exemplo, no Pueblo Gallego, no 94, se dá conta, por exemplo, de un partido entre o Celta e o Porto, en Porto, para recadar cartos para un sanatorio portugués, que é unha iniciativa de Alejandro Viana, que organiza este evento e este encontro. No ámbito político, el xa na década dos 10 empeza xa a participar nos movimentos republicanos, con seu amigo Amado Garra, tamén agrarista, en Vigo, e incluso no ano 17 encarcerado no Castelo de Castro durante 2 meses a raíz dunhas revoltas, dunha folga xeral que hai que cuestiona a monarquía, onde moita xente como ele, industriais, obreiros, médicos, abogados, etc., son moitos deles detidos, encarcerados durante varios meses, e no ano 23 forma parte se incorpora a Corporación Municipal de Vigo no goberno que preside Gregorio Espino. Alejandro Viana é o teniente alcalde, e na práctica se pode mirar na hemeroteca claramente, Gregorio Espino como unha figura institucional, pero o motor dese goberno en todos os aspectos da acción de goberno, da resposta á oposición, etc., é Alejandro Viana, que incluso no ano 26, cando Gregorio Espino presenta a súa dimisión a finais do ano 25, Viana queda ainda de alcalde durante varios meses, le piden que siga de alcalde, pero él tamén acaba finalmente presentando a dimisión por os mesmos motivos que Gregorio Espino. Aquí tedes outra imaxe, por exemplo, de Alejandro Viana con Gregorio Espino nunha visita de Calvo Sotelo cando era ministro ao Concello de Vigo, para facerse unha idea de quen era a relevancia como personaxe que tiña en Vigo na primeira década do século XX, na primeira tercio, perdón, do século XX. Viana, pois este é un libro do ano 32, Tratado de Viguismo, donde se fai unha semblanza eloxiosa da figura de Alejandro Viana e quen era en ese momento para moitos vigueses e viguesas no ano, como digo, 32. Bueno, entramos xa na década dos 30 e xa estamos achegando a República. Aquí tedes unha imaxe dele, esas frecuentes visitas que facía a Portugal. Era tan frecuente como a vos recordaba que Viana tiña alugado unha habitación nun hotel de Porto todo o ano, xa, porque total iba con tanta frecuencia que era máis rentable, menos trastorno ter a habitación xa todo o ano ali alugada, non? Bueno, pouco antes de que se programe a República, Viana aparece, por exemplo, en Salvaterra, presidindo un acto con Otero Pedrallo, con Enrico Peinador, intervindo nun acto de, digamos, defensa da República que está xa a punto de proclamarse. Iniciada xa o tempo da República, Viana se converte en presidente de Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña na provincia de Pontevedra. Esta é unha entrevista, por exemplo, a él en El Pueblo Gallego, cando se presenta como candidato no ano 33 para as Cortes, non xa elixido nesa convocatoria electoral, pero bueno, xa se pode tamén ver cal era a súa ideoloxía, esa burguesía, esa xente moi adiñeirada, pero moi comprometida socialmente, cunha visión da economía, do capitalismo moi avanzada, e sempre dentro da perspectiva social, onde ele aquí fala do risco de que o maquinismo pode deixar na indixencia a millóns de persoas, de como hai que facer a revolución a través das leis e da acción de goberno. Bueno, é dicir, todo un discurso moi avanzado, seguramente para a época, que non é exclusivo evidentemente del, pero que reflexa eses tempos políticos tan interesantes, non, dos anos 30. Bueno, nesta época Viana participa en moitísimos actos, moitísimas actividades políticas, tanto do Izquierda Republicana. Aquí tedes a Viana co líder agrarista Amado Garra de Pontareas, que aí tamén ten un recoñecemento importante na nosa vila,
que era íntimo amigo del, como decía antes. Durante os anos 30 na República, Viana participa tamén en moita relación cos galeguistas, participa en moitos actos, nos actos dos banquetes das Cabañas en Vigo no 25 de xullo, intervindo con Castelao, con Paz Andrade, o propio Viana, a representación de Izquierda Republicana, onde había unha boa irmandade entre as dúas forzas políticas, todo o período, digamos, de defensa do Estatuto, da campaña do Estatuto do ano 36. Aquí tedes unha correspondencia, unha carta de Viana a Alexandre Bóveda, aquí tedes a resposta de Alexandre Bóveda sobre cuestións electorais no ano 33, de cando compartiron candidatura ao Partido Galeguista e Izquierda Republicana. Bueno, aquí temos, isto é unha orla dos deputados da Frente Popular. No ano 36, Viana se presenta en febrero de 36 na candidatura da Frente Popular, con Castelao, con outros coñecidos dirixentes políticos do Partido Socialista, do Partido Comunista, do Partido Galeguista, de Izquierda Republicana. Aí a esquerda ten no recado os deputados que saen elegidos, os diputados galegos, aquí ampliado, vedes a Alejandro Viana, a esquerda, arriba inconfundible a Castelao. O que está a esquerda de Alejandro Viana é Suárez Picario, con quen Viana vai ter moita relación durante a guerra. A esquerda de Castelao está Osorio Tafalo, que fora alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Viana, tanto así que Viana era padriño dunha das fillas de Osorio Tafal. Bueno, como vedes, Alejandro Viana se relacionaba con personaxes que son sobradamente coñecidos de todos os e que teñen todos que máis e que menos o seu recoñecemento. E curiosamente Viana é un absoluto descoñecido, incluso entre a xente, digamos, máis posta na historia política de Galicia ou de Vigo. Bueno, chegamos a xuño do ano 28 de xuño do ano 36. Alejandro Viana, xa como diputado, ven a Vigo a votar no Estatuto de Autonomía, no referendo do Estatuto de Autonomía, e o día seguinte regresa a Madrid para seguir exercendo as súas funcións de diputado, entre os motivos para poder logo entregar o Estatuto de Autonomía ao Presidente da República e ao Presidente das Cortes, que sae aquí neste caso, con moitísimos persoeiros da política galega. Chegado a este punto, e aquí onde empeza realmente o libro, todo isto que vos acabo de contar, que dá para outro libro, e simplemente un resumo, como digo, é importante agora pararse a facer unha reflexión que nos permita tamén situarnos máis na pel do protagonista da historia. Nos temos que pensar que cando Alejandro Viana o día 28 vai a Vigo e o día seguinte volve a Madrid, con toda esa vida que tiña detrás, con toda esa, digamos, toda esa experiencia vital no ámbito social, político, empresarial na súa cidade, o último que se podía imaginar é que nunca máis iba a volver a súa casa, que nunca máis iba a volver a pisar o seu fogar. O último que se podía imaginar cando volve para Madrid é que nunca máis iba a volver a mirar a maior parte da súa familia, que nunca máis iba a volver a mirar a maior parte de todos os seus sobrinhos, que nunca máis iba a volver a estar ni a falar con todo ese entramado de relación social, política e empresarial de todas as persoas coñecidas como os Curvera, os Fadrique, xente coñecidísima que vai a permanecer en Vigo, pero que cos que Viana xa nunca máis vai volver a seguir tendo a súa vida cotián que mantiña hasta ese momento. O último que se pode imaginar é que moitas desas persoas coñecidas na semana seguinte, nos días seguintes, meses seguintes, van ser asasinados. Entre eles, dous dos seus sobrinhos, moitos dos que están aquí nesta fotografía, presidentes de diputacións, alcaldes de cidades, que moitos volven esa noite, no 17 de xullo, en tren para Galicia, e atopan a súa morte. Viana queda en Madrid, con Castelao, con Suárez Picario, con anos máis, e probablemente iso supuxo que salvara a súa vida. Como digo, vai a haber todo ese drama, todo ese shock, e cunha cuestión engadida que evidentemente nós ahora non temos, afortunadamente, que é a incertidume. Non sabemos o que pasou, sabemos como acaba toda a historia, pero para ele o que se inicia é unha situación dramática, que ten que ser un auténtico shock, non? Desde o punto de vista psicolóxico, donde ademais cada día non sabes o que vai pasar o día seguinte, non sabes como vai rematar a guerra, incluso cando remata a guerra, con todo o que pasa despois no exilio, tampouco sabes o que vai pasar, cando entran os alemáns, é todo unha sucesión de incertidumes, de incertezas que se prolongan durante 5 anos, non? Poñámonos nesa situación. Como decía, atopan a morte moitas persoas coñecidas del, entre eles os seus sobriños, dous sobriños, un sobriño del é detido, torturado e asesinado en Pontareas, e outro sobriño del, dos que criara na súa casa como fillos, que era médico, estaba en León, destinado como médico, alístase no exército republicano e aos poucos meses morre en combate en Toledo, deixando orfos a dous fillos, e Viana é nomeado na Guerra Civil
titor deses dous nenos, como vedes aquí nesta ficha. Isto é unha mostra tamén desa xenerosidade, dese altruismo de Viana, que se plasma tamén no feito, que tamén se relata no libro, de como Enrique Blei, o primeiro alcalde da República en Vigo, xa no seu leito de morte no cárcere no ano 36, enfermo, que nin sequera o liberan estando enfermo, morre no cárcere, nas súas últimas vontades, Enrique Blei decide designar titor dos seus 6 ou 7 fillos a Alejandro Viana e a Eugenio Fadrique. Creo que isto pode dar unha idea de quen era Alejandro Viana para os vigueses, para que unha persoa como Enrique Blei, nesa situación, sin saber o que vai pasar despois na guerra, e pensando que a cousa acabaría ben, quere que os seus fillos queden a cargo de Alejandro Viana e de Eugenio Fadrique. Bueno, durante a guerra Viana vai a estar sempre ao lado do goberno, primeiro en Madrid, depois se traslada a Valencia, participa en todas as sesións de cortes que se celebran, onde esas cortes van minguando en asistencia e en presencia conforme vai avanzando o conflito bélico, está sempre en cidades como Valencia sometida a bombardeos frecuentes. Aquí tens unha imaxe dunha das sesións de cortes en Valencia, na Casa do Concello. Chega logo a Barcelona, se instala tamén en Barcelona, e ali participa na última sesión de cortes, a máis dramática, a de febreiro do ano 39, nos Sotos do Castelo de Figueres, a medianoite, onde xa só participan 60 deputados, nada máis, dos casi 500 que tiñan as cortes, entre eles Alejandro Viana e 3 galegos máis, o Articallo e 2 máis. Son a única representación xa que queda nese momento xa onde todo se está vindo abaixo. Efectivamente, o día seguinte todo se desmorona e se inicia xa todo o éxodo dos exiliados, dos refugiados, dos republicanos que teñen que escapar cara a Francia, nese momento xa tráxico de cruzar os Pirineos en situacións absolutamente penosas e terroríficas. Bueno, hoxe en día estamos vivindo de novo unha situación como que vimos dende sempre, porque isto nunca remata. Vedes que a única diferencia ainda que agora está, digamos, de actualidade informativa por moitas circunstancias que non veñen agora ao caso relatar, pero bueno, vedes que isto, a única diferencia é que estas son en branco e negro e as outras son en cor, non hai moita máis diferencia, e incluso aquí, pois probablemente con digamos, unha situación moito máis dura desde o punto de vista material, non? Bueno, os exiliados cruzan os Pirineos e hai moita xente que pensa que quen cruzou e se exiliou, bueno, o peor pasou xa, porque o peor era a guerra, a probabilidade de morrer na guerra, e que unha vez un se exiliou, bueno, pues, ben, o drama e o sacrificio de vivir no desterro, pero, polo menos, salvaches toda a vida. O libro tamén se ten unha virtualidade a de dar a coñecer tamén a realidade do exilio, non? Porque moita xente non o sabe, pensa que, bueno, que se exiliou, escapou e se salvou, e se acabou a historia. E moitos, en realidad, toparon a morte ao cruzar os Pirineos e ao exiliarse por as condicións tan, digamos, extremas nas que son acollidos en Francia, non? E iso descoñece moitísima xente. Como a maior parte dos refugiados primeiro son dispersados por toda a xeografía francesa, donde ninguén sabe do paradeiro dos seus familiares, dos seus seres queridos, donde as mulleres, os nenos e os anciáns son, como digo, repartidos por toda a xeografía francesa, e o grosso dos homes son internados directamente en praias, campos de concentración que se chamaban en aquel momento, campos de refugiados que entendemos hoxe en día, que son únicas simplemente praias con alambradas nas primeiras semanas, donde se meten, por exemplo, como aquí na praia de Ariel-sur-Mer, 90.000 persoas. Imaginémonos 90.000 persoas metidas nunhas praias donde se dá alimentación así, a rapañota, e sin ningún tipo de teito, ni nada parecido, donde teñen que facer buracos na area para protexerse do frío nun dos invernos durísimos como foi o do ano 39 na costa mediterránea francesa, non? Esta é a realidade coa que se atopan, como digo, centos de miles de refugiados nesa situación. Bueno, aquí podemos facer de novo unha segunda reflexión sobre o papel de Alejandro Viana. Unha vez perdida a guerra, Viana, que é unha persoa que a pesares dos intentos de incautar o seu patrimonio por parte dos franquistas con todo o proceso de represalias políticas e de masonería que se incoa en España, el, evidentemente, afortunadamente, tiña capital, tiña patrimonio, puxera a salvo, era unha persoa leva toda a vida no mundo das exportacións, sabía manexar capitais, por tanto, el podía refacer perfectamente a súa vida no momento que a guerra está perdida, todo se acabou, e como fixeron moitos outros, ninguén lle iba a reprochar que se marchara para México, onde tiña xa 2 sobrinhos exiliados, e refixera ali a súa vida. Como dicía antes, Vianai xa ten 61, 62 anos, tampouco, como digo,
non é en absoluto un rapaz, non? Bueno, él, sin embargo, decide quedarse en Francia. Decide quedarse en Francia para algo fundamental, que é para facer o que decide facer o goberno republicano, que é estar á altura das circunstancias e dar resposta á obriga moral de atender a estes centos de miles de refugiados que se atopan nesta situación tráxica e crítica. Outra cuestión que eu creo que se reflexa tamén ben no libro, e que tamén é moi descoñecida neste país de desmemoria, que é o papel que xoga o goberno republicano no exilio. É dicir, como un goberno derrotado, e non só derrotado, sino xa non recoñecido, unha Francia que, ademais de tratar así aos refugiados nese momento, non ten ningún inconveniente antes de acabar a guerra en febreiro de recoñecer xa o goberno franquista sin que a guerra estea rematada, e, por lo tanto, deixar sin representación diplomática e sin reconhecimento oficial ao goberno republicano en Francia, o que obriga a ese goberno a actuar casi na clandestinidade, e xa con os franquistas instalados na embaixada e nos consulados de Francia actuando con absoluta normalidade e impunidade, non? Bueno, o goberno republicano o que fai é organizar un servicio que se chama o Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. Isto é unha ficha da que utilizaron para facer o censo, que era o primeiro que había que facer, localizar a todos os refugiados, saber onde están e ter todos os seus datos para saber como atender a toda esa marea humana, non? Que necesita urxentemente esa axuda. O goberno republicano tivo a previsión de sacar moitos recursos, o famoso oro de Moscú, non? Tan vilipendiado, tivo a previsión de sacar moitos recursos que van ser fundamentais para poder prestar esa atención que Francia non está prestando. E deciden crear unha estrutura que é realmente impresionante, unha estrutura moi complexa, organizativamente, con delegacións en moitísimas cidades onde hai campos de refugiados, onde hai portos onde se poden facer os embarques, con moitísimos traballadores que van a prestar os seus servicios nesa organización baixo a tutela e o amparo mexicano, que é precisamente o que permite esa certa tolerancia inicial dos franceses, e se empeza un traballo intensísimo de dar roupas, alimentación, atención sanitaria a todos os refugiados, alugar castelos, albergues, onde se meten os mutilados de guerra, se meten a nenos, pagar a familias francesas para que teñan acollidos a refugiados nas súas casas, dar subsidios, buscar a maneira de colocar en postos de traballo a moitos deses refugiados, e unha das actividades que se vai facer tamén é a de poñer en marcha expedicións colectivas para progresivamente ir sacando de Francia as persoas que teñen a posibilidade de refacer a súa vida en América e nomeadamente en México. E iso é o que lle encomenda ao goberno republicano a Alejandro Viana, poñerse ao frente da sección de migración do Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. E Viana decide aceptar esa responsabilidade, ese compromiso, e o de pedir moita de súa correspondencia, porque se dirá que hai que atender a todas esas persoas que deron a súa vida, non, que casi dan a súa vida, evidentemente, nos campos de batalla, que cruzaron a Francia, que están nesa situación realmente dramática. Bueno, a partir de aí, a partir do mes de abril, Viana ofrece esa sección e con máis traballadores empeza a organizar todo o que son os fletes dos barcos, que non é nada sinxelo, hai que contratar os barcos, hai que negociar cos países de destino a acollida, os permisos de residencia, a instalación neses países, o apoio económico para que podan atopar traballo ou ter as súas iniciativas como emprendedores para poder subsistir en América. Se organizan, como digo, pois moitísimos fletes, moitos deles coñecidos por persoas que teñan algo de coñecemento do que é a historia do exilio, como México, como o Ipanema, donde marcha, en estes días aí na prensa, onde marcha Florencio Delgado Bollarán, por exemplo, entre outros moitísimos intelectuais, moitísimas persoeiros políticos de sobra coñecidos por todos e todas nós. O barco Sinaya, outro barco mítico tamén, outros organizados por Alejandro Viana dende ese servizo. O barco Winnipeg, neste caso, atopamos, e está documentado, no porto de Burdeos, Alejandro Viana con Pablo Neruda, os dous, organizando o flete deste barco con destino a Chile, porque Pablo Neruda era o cónsul especial do goberno chileno en París para organizar este traslado de 2000 refugiados a Sudamérica. Bueno, en todo isto, como ben sabedes, xogou un papel, xa o explicou antes Lino, fundamental, México, de aí que, bueno, nos barcos se facía sempre ese recoñecemento a México pola súa xenerosidade, por ser prácticamente o único país que está a altura das circunstancias e acolle prácticamente sin ningún tipo de restricción a todos os refugiados. Aquí tedes ao presidente Lázaro Cárdenas, cos nenos que xa marcharan durante a propia guerra civil e que foran acollidos en México. Bueno, isto é o proceso durante os meses do obrando no 39, chegamos a setembro, empeza a guerra mundial,
xa se suspenden moitas desas expedicións, empezan a haber moitos problemas, e Alejandro Viana, a finais dese ano, xa pasa a ser o director xeral de todo o organismo do Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. Aquí tedes unha ficha de filiación, das centos, miles delas que hai nos arquivos, por exemplo, do PNV, Sabino Arana, da Fundación Sabino Arana no País Vasco, firmadas por Alejandro Viana como director xeral. Aquí tedes pois outra carta que, por certo, collín o chou, pero todavía denme conta que é un bo exemplo do que estaba dicindo antes, de ata que punto de detalle esa actividade humanitaria. Aquí nesta carta lle comunica a un delegado do SERE nunha das cidades, neste caso en Perpiñán, donde lle comunica que xa de orden de transferir para a súa conta corrente a cantidad de 4.472 francos importe da construcción de próteses para 22 enfermos. O sea, iso era o que estaba facendo o goberno republicano con esta organización para atender casos concretos con nomes e apelidos de centos e miles de refugiados. Ten en conta que esa falta de recoñecemento e os acordos que hai entre Francia e Franco de devolución de todo o patrimonio que Francia poda localizar no país que fuera sacado de España, implica que teñan que traballar, como decía antes, sin personas xurídicas, sin contas bancarias a nome, nin dos dirixentes, nin da propia entidade, sino con persoas interpostas, organizando, digamos, figuras de enxeñería financiera, como un trust que teñen en Suiza, e toda unha complexidade na que, evidentemente, Viana probablemente podía prestar un servizo moi útil, porque era unha persoa que tiña experiencia no manexo deses capitais entre países, non? Bueno, a partir de finais do ano 39, Francia cambia xa de actitude e empeza xa unha actitude de persecución sobre este organismo. Se fan xa redadas, se fan intervencións policiais nas oficinas do SERE, se abre unha causa xudicial onde Viana ten que estar xunto con Negrín, o presidente do goberno, e o ministro de Facenda, Méndez Aspe, teñen que estar declarando con frecuencia nos xulgados, investigados pola súa actividade, a procedencia deses recursos económicos que están utilizando, tanto é así que Viana, nun momento desas intervencións, se mira obrigado a facer unha roda de prensa en París ante os xornalistas. El sabía falar francés, por certo, tamén aprendera, gran autodidacta, pero por as informacións que tiña a familia, sabía falar moi ben francés, e, como digo, unha roda de prensa onde, diante dos xornalistas, defende a actuación do servicio de evacuación, e tamén defende, seguramente non era o que pensaba, pero era o que conviña diplomáticamente no momento, defende a actuación do goberno francés dende que se iniciara o éxodo dos republicanos. Bueno, nesta etapa xa, estamos nos primeiros meses do ano 40, Viana tamén é o representante en París de sociedades galegas en América que recurren a él como delegado para que se encargue da evacuación de refugiados en liñas regulares, non nesas expedicións colectivas que organizaba e financiaba o goberno republicano, sino en barcos de liña regular. As sociedades hispanas confederadas de Nova York, as sociedades galegas de Buenos Aires, recurren a él e mandan cartos, e mandan os datos dos refugiados que ten que localizar e os que lle ten que tramitar todos os papéis, os permisos de residencia, a compra das pasaxes, para que podan ir embarcando e ir saindo, desa maneira saen centos, miles de refugiados con esas xestións que tamén fai Alejandro Viana. Chegamos xa ao mes de maio, depois de varias expedicións que se consiguen enviar á República Dominicana. No mes de maio xa os nazis entran en Francia, e xa no mes de xuño ocupan xa París. 2 días antes de que entren en París, Alejandro Viana escapa da capital francesa, como tantos centos de miles de persoas, rumbo a Burdeos. Chega a Burdeos aos poucos días, e ali aínda é capaz de organizar, con outros funcionarios do SERE, nas oficinas do SERE, e iso é o que nos contaba o presidente do Banco Exterior de España, López Barrate, nas súas memorias, capaz de organizar un último embarque, o barco Cuba, onde marchan 500 refugiados, aínda xa baixo bombardeos da aviación alemana na cidade francesa de Burdeos. Consigue escapar toda esa xente. Viana se mantén ali, ao frente desa oficina do SERE, o SERE xa está na práctica disolto, nesa situación xa é o caos absoluto. E neses días tamén Viana xestiona en Burdeos o aloxamento de Negrín, de Méndez Aspe, de Casares Quiroga, tamén moi coñecido de Viana, o republicano coruñés, que chegan a Burdeos, son 15 persoas, se aloxan ali e en poucos días, coa intermediación do embaixador de México, marchan nun barco carboeiro grego con destino, con identidade falsa mexicana, marchan a Londres, a Inglaterra, exiliados. Pero Alejandro Viana non se marcha tampouco nese barco. E a mí realmente
sorprendíme, non entendía, pero por que non marchou, non? Nin no Cuba, nin siquiera cando se marchan xa estes dirixentes, que non teñen máis remedio xa que escapar, porque corren risco e perigo se permanecen en Francia. Bueno, ao final o descubro, afortunadamente, nun libro que se publica das cartas, de toda a correspondencia do que nese momento era embaixador de México en Francia, donde aparece unha carta de Alejandro Viana que lle envía nesas datas, unhas datas posteriores, e donde lle explica que efectivamente chega a Burdeos e que decide quedarse ali por unha razón moi sinxela, porque considera que o seu deber é continuar auxiliando aos refugiados republicanos que todavía quedan en Francia. Ese é o motivo polo que decide quedarse, é dicir, aplica esa máxima de o capitán é o último en abandonar o barco. E aínda sabendas de que probablemente pouco podía facer, decide quedarse porque considera que esa é a súa obriga moral nesa situación crítica e dramática que se está vivindo. E efectivamente, a súa vida corría risco. Tanto é así que, como ben sabedes, nos días seguintes, bueno, aquí hai unha, entre a material que fun atopando, unha postal que manda eses días, o 17 de xuño do 40, dende Burdeos, a súa irmá en Ponteareas, onde simplemente confirma a súa postal, que continuou sin novedade, non di máis nada, mirade que ten o cuño da censura militar, esta postal, por tanto non dicía nada, pero dicía moito, estaba informando do seu paradoiro en Burdeos, non? Efectivamente, el, nesa situación, corre risco, empezan os secuestros, secuestran a persoeiros moi coñecidos, algúns antes, outros despois do intento que vai sufrir el, con Pais, o presidente da Generalitat, o doutor Fernández Vega, de Ponteareas, que era moi amigo del, que está con él na guerra e hai no exilio, que fora gobernador civil de Málaga, que é secuestrado, enviado a España e depois é fusilado. E Alejandro Viana tamén sufre un intento de secuestro que él mesmo conta na súa correspondencia co embaixador de México, como recibe unha confidencia de que a Gestapo e a Falange os están buscando en Burdeos, e ese día deciden esconderse en diferentes hotéis, deixan o piso que tiñan alugado, se esconden en diferentes hotéis e evitan ese secuestro, non a detención, en todo caso, dunha muller que vivía con eles, que o día seguinte vai a casa e 8 alemáns a deteñen e a encarcelan, non? Como ela mesma conta en correspondencia posterior. El se ten que esconder e ten que escapar, cruzar Francia dende Burdeos ata esta vila que se chama la Louvés, a carón de Suiza, prácticamente 600 kilómetros que ten que cruzar como pode, en autostop, a pé, e finalmente consigue chegar a esta zona, a zona chamada Libre, onde está, digamos, o goberno colaboracionista francés, consigue chegar aí e escondese. Esta postal, esta imaxe, non está acaba de entender, é unha postal das moitas postais que conseguín a través da unha filla de Pastor Candeira, que é outro personaxe que sale moito no libro, porque é quen acompaña a Viana durante toda a guerra e o exilio, e ten un papel moi destacado tamén no servicio de evacuación. Son, como digo, moitas postais que tamén nos permiten ir vendo cal é o seu periplo, non? Aquí se agacha durante un tempo, intenta xestionar a súa saída coa embaixada, co consulado francés en Marsella. Despois de varios meses consiguen ter a oportunidade de embarcar, se despraza a Sanary-sur-Mer, que é un pobo que está moi preto de Marsella, en novembro do ano 40. Ese embarque se frustra no último momento polas intervencións dos franquistas e dos alemáns coas autoridades francesas, queda posposto sine die, pero finalmente, afortunadamente, en xaneiro do ano 41, este barco, o Alsina, consigue zarparnos sin que antes hubiera intentos de extradición de Alejandro Viana, que consigue subir o barco e pasar desapercibido a pesar dos controis dos falanxistas e da Gestapo a pé de barco, cando suben todos os pasaxeiros, un barco no que van centos de xudeos, austríacos, checos, e donde van tamén 200 republicanos que consiguen un oco nesa expedición. Esta viaxe, que tiña que durar 20 días para chegar a Bos Aires, se acaba convertindo, como se dunha maldición se tratara, nunha nova odisea, que agora é unha historia de película, pero que en su momento é, de novo, outro drama, de prácticamente un ano por África. Primeiro, porque chegan a Dakar, donde fan unha escala, para logo xa cruzar o Atlántico, e se atopan que non poden cruzar o Atlántico porque non teñen o permiso dos ingleses, que son os que controlan ese momento o Atlántico. O barco é de bandeira francesa, por tanto un país beligerante porque está ocupado por Alemania, e os ingleses non lle dan permiso para cruzar. E se ven abocados a estar vivindo dentro do barco durante 5 meses. E entrando xa no verán tropical de África, con todos os problemas que iso implicaba, en condicións penosas, e donde Viana, curiosamente, volve a ter a ocasión de exercer o seu traballo humanitario, porque recibe, non sabemos como, recibe 100.000 francos que lle envía
Negrín e os organismos republicanos dende Londres que ele reparte entre toda a pasaxe para que podan sobrevivir durante eses semanas, durante eses meses nese barco. Bueno, finalmente son devoltos, o barco ten que regresar a Casablanca co risco e co medo de que podan ser repatriados a España polas autoridades francesas, o protectorado francés, e cos intentos dos franquistas de que efectivamente se deteñan a algúns dos pasaxeros desta expedición, son metidos nun campo de concentración durante varias semanas, finalmente liberados pola intermediación do cónsul de Bos Aires en Casablanca. Él se instala nun hotel e aí comeza de novo con correspondencia cruzada, telegramas habituais co Consulado de México en Marsella, a facer numerosas xestións para intentar conseguir un barco que os leve unha vez por todas a América, non? Aquí tedes un exemplo dunha das cartas que envía, por exemplo, a Pablo de Azcárate, o embaixador da República en Londres, donde lle explica as xestións que está facendo para intentar conseguir un vapor dunha organización xudea que fleta barcos dende Lisboa, como está intentando trasladarse a Lisboa, pero non ten permiso dos ingleses para chegar a Lisboa para facer esas xestións, donde lle pide que lle manden cartos a un apartado de correos dunha conserveira portuguesa de Matosiños, que ainda existe, por certo, co que el tiña relacións empresariais. Bueno, todas estas xestións unidas a outras que fan outro organismo que está en México humanitario, permite finalmente, por fin, xa en outubro do 41, saliu de Marsella en xaneiro do 41, embarcar neste barco Cuanza que ven de Lisboa, que fai escala ali e que recolle a todos estes refugiados para, por fin, definitivamente, leválos a México, onde chega o 18 de novembro do ano 41. Este é a ficha del como asilado político, cando entra en Veracruz. Este é a súa muller, que, como ben decías antes, se ve separado dela 11 anos, chega ainda no ano 47 por circunstancias familiares que non lle permiten ir antes, 11 anos separado da súa muller físicamente, e esta é a súa ficha. E logo, como decía antes Lino, pues en México se instala e dando de novo fe das súas capacidades empresariais, compra unha farmacia de uns emigrantes galegos de Pontareas e a convirte en un próspero negocio con distribución de medicamentos en todo México, e donde coloca a traballar, entre outros, o alcalde de Pontareas, Benito Casasnovas, que está vivindo ali no exilio. Estos son imaxes del xa no exilio, xa coa súa muller, depois do ano 47. No exilio vai seguir tendo unha actividade moi intensa, aquí non se conta, porque senón se faría moi extenso. Ten unha actividade política moi intensa, en izquierda republicana, en todo o que as institucións do exilio en México, participa nas cortes do exilio, esta é unha das fotografías, onde sale aí unha das cortes que se celebran no ano 45, no exilio en México. E finalmente, bueno, está tamén abaixo con outro diputado, Pardo Galloso, outro diputado galego, arriba con outros exiliados, e aí se vedes nos últimos días da súa vida xa prostrado nunha cadeira de rodas coa súa muller, ata que finalmente falece en México no ano 52. Bueno, como vedes, claro, unha historia que tiña que sair á luz, non? Debía sair á luz, non? Porque é sorprendente que un personaxe con esta trayectoria, esta vida, e non falamos casi nada de Vigo, do 36 para atrás, en Vigo, que sería outra cousa con outra perspectiva. Pero bueno, isto non é máis que antes dicía que era un acto de resurrección, evidentemente tamén é un acto de xustiza. Eu a veces que non creo no máis alá, me gusta pensar, ou me gustaría creer, non? No sentido de pensar que Diana, que morreu no ano 52 e que tería observado o sepulcral silencio, non? Sobre toda esta vida, o contento e satisfeito que estaría agora mesmo depois de que se publicara o libro, de que se dá a coñecer, e que teñamos actos como hoxe con tanta xente donde descubrides e coñecedes o personaxe, non? Bueno, isto non é máis que un exemplo da anomalía que foi o paso da ditadura á democracia no Estado español, non? E o feito de non ter realizado ese traballo de recuperación, de restauración, de reparación, da memoria de tantos e tantos personaxes como Alejandro Viana, non? Aquí no libro se fala así un pouco comercialmente, bueno, as comparacións son odiosas, neste caso máis, o Schindler galego, non? Bueno, un amigo historiador me dicía, con razón, que eso para empezar é un erro, porque en realidade Viana non é o Schindler galego, sería en todo caso Schindler o Viana alemán. Entón, os motivos por que posterior, sin entrar xa en valorar os méritos de cada quen, non? Vos, se buscades en internet, pues aparece o Schindler portugués, Arístedes de Sousa, o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, que fora o cónsul en Marsella, co que Viana tivo moito trato,
e veredes os recoñecementos que teñen en países onde a súa intervención foi tangencial. É dicir, bueno, si axudaron a sair moitos xudeos, co paraugas diplomático, non como eles que estaban nun estado casi como uns fugitivos sin recoñecemento político e institucional, e como digo, pois evidentemente teño un recoñecemento que unha persoa como Alejandro Viana debería ter aquí. Non ten ningún recoñecemento, ni siquiera en Vigo, ni en Pontareas. Unha vez por a conta que nos trae, tenemos que resolvelo, aínda que poda haber un conflito de intereses, non? Pero, evidentemente, é unha anomalía que se pon moi en evidencia coa historia de Alejandro Viana. Al final, todo isto se rescata, como vedes, por dúas cousas. Por casualidade, moitas veces, porque no meu caso é pura casualidade, por como o avó falaba do seu tío, porque eu un día fixen esa ecuación que podía facela como non facela e non terlle preguntado nada de se fora republicano ou fora republicano, porque o meu avó ainda estaba vivo no ano 2000 porque foi lonxevo e durou moitos anos, e logo tamén polo voluntarismo, esa casualidade logo ven o voluntarismo, é dicir, decidir iniciar a investigación e dedicarlle moitísimo tempo, neste caso evidentemente con toda a satisfacción e todo o agrado do mundo, pero sacando tempo onde non pode para investigar en bibliotecas, en arquivos, etc., e facer todo o traballo que conduciu finalmente a este libro, non? O libro tamén pon de evidencia un feito da nosa historia que sempre se ocultou moito e que non é menor, non? Cando moitas veces coitamos iso, non é que aquí nunca houbo unha burguesía progresista, comprometida co país, como en Cataluña, non sei onde, tal. Claro que houbo, e a boa prova está no caso de Alejandro Viana. O problema que houbo é que acabaron con ela, desapareceu e non quedou o seu legado, e morreron 52. Foron tantos anos que tamén explica o descoñecemento que hai da súa figura e dun partido político que non tivo legado, como Izquierda Republicana, ninguén que pudera transmitir o legado da súa propia vivencia persoal, non? Evidentemente, isto tamén dá fe do que era este país antes do ano 36 e nos permite imaginarnos que sería hoxe en día Galicia se non tebiera acontecido ou aconteceu no ano 36 con personaxes como Alejandro Viana, que como ele había moitísimos e moitísimos máis con esas ideas tan avanzadas para a súa época. Bueno, dicía ao principio que eu tiña problemas para resumir, entón eu xa avisei, así que disculpade, pero dicía tamén ao principio que todo este traballo foi como un acto de resurrección. Remato dicíndovos que, evidentemente, para min xa tende a afectividade familiar e persoal, o feito de que hoxe tamén estedes todos aquí é unha maneira tamén de axudarme a sentir esa resurrección, unha forma de axudarme a resucitar a Alejandro Viana e a traelo a onde lle corresponde, que é a nosa memoria colectiva. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, Roberto. Eu penso que tiña razón Lázaro Cárdenas, levou moito ouro, ouro en lingote puro, e Alejandro era un deles. Abrimos un pequeno turno, quería empezar eu, se non me permites. Dime, Camiño, empeza entonces. Chao, Lolo. Muchas gracias. Camiño, empeza. Sí. Bueno. Parabéns, en principio, porque estamos flipando aquí de todo isto. E eu penso, se non tuves un parente como a ti, que te debes parecer a él, pois este home non o coñecería ninguén como todo. Claro, eu penso, e outra vez máis, e perdón polos correligionarios que están aquí, no Partido Socialista que chegou ao poder no ano 82 e que non fixo unha lista de todas aquelas persoas que tuveron que marchar, de como era, de todo isto, e tratar, polo menos, de reivindicar pois a súa figura, porque este home, que fixo tantísimo pola xente, se ti non tes ese empeño de facer, de traballar, e tal, pois ninguén o coñecería. E outra xente con moitos menos méritos, pois aí está, non? Entón, pareceme extraordinario, e creo que tes que levar, supoño, mellor xa levaches, a investigación á Universidade de Santiago. Aí están traballando, hai un grupo que traballa na xente republicana, no exilio, non se coñeces a Tito Lorenzo e outra xente. Foi o que me dixo eso de do Schiller mexicano, perdón, do Schiller del Viana,
estás ben encaminado. Claro, porque toda esa información que nos sacaches no libro que tes aí, hai que facer un primeiro volume, porque ademais pa xente de Pontareas e das zonas, eso interesa moito tamén, ver como un rapaz que saiu da nada de tal, chegou a ter eses conhecimentos e é impresionante, non? Impresionante e además orgullécenos como país. É o que te decías, pois os galegos nada, non tuvemos nada, pois sí que tuvemos. E unha pregunta xa para acabar. A familia Fábregas non tivo... Que pasou con ela durante a guerra e despois? Non tivo ningún interés por facer público isto? Pois, antes de contestar a pregunta, claro que temos digamos, un déficit democrático neste aspecto e boa prova está que incluso actualmente falar de recuperación da memoria histórica é falar con polémica, o sea que aínda a estas alturas, 50 anos despois, aínda se polemiza sobre si se debe ou non facer ese traballo de recuperación, si é reabrir feridas, etc. O sea que aínda agora estamos nesa situación, pois, hasta certo punto sin justificado, comprensible, que se agora hai estas dificultades, imaginemos as que podía haber para abordar isto nada máis sair da ditadura, non? Tal e como se fixo a transición nos términos nos que se fixo, non? Antes comentabas o caso de Tito, que promoveron o proxecto dos nomes e as voces en Santiago, que foi un proxecto que se apoiou dende o bipartito no 2005-2009, pero que en canto hubo cambio, pois se cortou todo e aí quedou estancado e parado e así seguimos, non? Entón, bueno, sin negar que efectivamente se podía ter feito moito máis, evidentemente, aínda hoxe en día, isto sigue sendo unha asignatura pendente e, por desgracia, canto máis tempo pase, máis difícil vai ser despois facelo en condicións, non? Con respecto ao que comentabas da familia Fábregas, a familia Fábregas é unha familia conservadora. Era unha familia conservadora, tanto é así, por unha anécdota, cando a Viana o deteñen e o meten no cárcero do Castro, no ano 17, logo se fai unha suscripción popular de cartos de apoio aos militares que viñeran a Vigo a sofocar esa folga, e entre os que aparecen dando cartos está un cuñado dele, co que tiña ademais traballo e tal, non? A familia Josefina, que tamén se conta no libro, ela era moi religiosa, todo o contrario de Diana, era hiper religiosa, e ela nos primeiros meses da guerra, nos 3 anos da guerra, seguramente pola presión, ten que aparecer facendo unha doazón ao exército franquista na prensa, está de enfermeira dun hospital militar dos franquistas en Vigo, etc. Tamén nas fotos orais que queimou a biblioteca do home. Ela era moi religiosa, estaba totalmente ao marxe do que era a actividade política e todo este tipo de cuestións. Logo ela se marcha para México, cando el morre no 52, pouco despois ela regresa para aquí, non teñen fillos, non teñen descendencia ninguna, e a familia, como decía, era unha familia conservadora, que, bueno, non quero dicir que foran logo partidarios do golpe de Estado, ni de Franco, ni siquiera o sei, non? Pero, bueno, non era unha persoa que tiña unhas inquedanzas, por suposto que lle tiña, porque sí que o sei, pola familia política, que era unha persoa superquerida, e con isto xa de un dato dos que me pedías ao principio, de como era Viana, que ainda que algúns xa quedaron porque máis visto, no ámbito familiar, unha das cousas polas que tan querido era polo que era super espléndido. Entón, non digo que fora polo interese económico propiamente, pero todos falan del porque era unha persoa espléndida, claro, tiña muitísimos cartos, pero ao mesmo tempo tiña un desprendemento espectacular, non? E claro, non tiña fixo, pero tiña muitísimos sobriños. O meu avó sempre conta e recorda que cando o meu avó quedou orfo con 19 anos, tanto de pai como de nai, e con irmás máis pequenas ao seu cargo, e el queda ao frente da perruquería que tiña o meu bisavó, o meu avó sempre conta como falou con Alejandro cando foi o enterro e tal, e estaba pensando en montar outra peluquería, e Alejandro lle di, pois mira, vas a Vigo, mira a mellor peluquería que haxa en Vigo, e encargas unha igual para aquí, para Pontareas, non? Que xo pago todo, non? E iso era moi habitual con todos os seus sobriños. Claro, aí está tamén o problema do legado. Todos os sobriños tiña como moito 23, 24 anos no ano 36. A partir de aí o único contacto que teñen con Alejandro é algunhas cartas ata o ano 52, e Ana morre moi pronto, por decirlo así, morre xa no 52,
pasan logo prácticamente 40 anos de ditadura, entón, realmente a información que había, a muller cando volve non trae ningún legado de información apenas, ainda que sí había unhas cosas, porque o meu avó sí que me falaba do intento de secuestro, que eu ao principio pensaba que serían, bueno, películas estas na familia, cousas o mellor exageradas, ata que un día atopa a carta onde él o explica con todo o luxo de detalles, non? E eles dicen que sí, que sabía que intentaba secuestrar, probablemente esa información lle chegou a través da muller ou a través de Pastor Candeira, que depois de estar en México volveu e regresou para Canarias e, bueno, a través da familia algo debeu chegar así de información, non? Pero, bueno, era unha persoa espléndida tamén no ámbito da súa familia e por iso era coñecido tan querido e boa prova está en que estes días a raíz de todo isto tamén fun coñecendo máis descendentes, tamén como a min, sobrinhos bisnetos de Alejandro Viana, pero pola liña política, donde todos sí que recordan dos seus pais ou dos seus avós as referencias super agarimosas a Alejandro Viana, ese altruismo, esa esplendidez que tiña e o feito de que haxa moitísimos Alejandros na familia. Solo no meu caso, pola miña hai 3 ou 4 e pola deles, a familia política tamén hai 3 ou 4 máis e todos o din, Alejandro é por Alejandro Viana, lle puxeron o nome por Alejandro Viana. Iso demostra un pouco a querencia, non, que había a ese tío, non? Efectivamente é un exercicio de fantasía pensar no que podría ter sido isto se non sucedeu o que sucedeu, non? Pero personaxes como Viana e os seus descendentes en México, o propio Florencio Delgado de Gurriarán, o seu fillo foi director general da Nixon, non? Durante moito tempo. Luciano Concheiro, o seu ministro de universidade. Hai tanta xente, non, que ten unha capacidade de creación, de pensar, de facer política por causas sociais que se nos foi, non? Eu teña en Luciano Concheiro, por exemplo, que enlazo con Luciano Concheiro, porque unha vez me contou unha anécdota de que, bueno, os republicanos se prestaba este año cá, e tiñan finalmente unha chaga no dedo, non? Pero contou unha anécdota de que o seu pai pensaban que iso iba a acabar inmediatamente, non? Entonces, que un día a súa nai se lle ocurriu poñer uns geranios na casa, chegou o seu pai, agarrou os geranios, tirou por la nada. Aquí en México non se pon nada que teña raíces, porque a ilusión era de marcharse. A forza que tiña Viana con todo isto, ¿no? Porque tuvo que tomar decisións a quen darlle o diñeiro, a quen non, a quen se marcha, con que criterio. Todo eso debe ser... A esperanza que era a esperanza de que eso se iba a acabar, que o franquismo se iba a acabar, ou era simplemente porque era a súa condición humana, que él estaba ali, un acto de responsabilidade? Que pensas? E logo ese enlazo, o último proceso foi por comunista e masón, evidentemente. Él dice, ni comunista ni masón. Comunista está claro. E masón, porque él dice que non. Bueno, din que dixo que non, porque non sabemos que se o dixo realmente así ou non, pero empezando polo primeiro, en toda a información que teño, por desgracia non teño correspondencia, que tampouco sei se na correspondencia habería algo para deducilo, non teño correspondencia da época xa que se instala en México. Entón, como vamos a dir que nunha mudanza a muller tirou toda a correspondencia ali ao río Tea, tal según él, que tiña moitas cartas, pero que eran todas de cuestións máis ben familiares, porque máis ainda seguía habendo censura. De feito, estaba investigado, como insistí, na causa da masonería, onde os franquistas sabían onde vivía en México, viña o enderezo perfectamente determinado, e dicían que sabía que vivía él porque dende aí recibe correspondencia censurada na fronteira a súa muller, no 45, 46, ainda, non? É certo que él participa moi activamente na política en México, e ademais unha política moi desagradable, porque iso é outra parte que aquí tamén se conta no propio signo da actividade monetaria, que é a división do exilio, non? E todas as miserias que hai aí, e como él se leva un pouco por arriba disso, non? Con esa actitud, esa dignidade que tiña. Pero tiña moita actividade, pero dentro incluso desas liortas que había. De todo o que é a información que hai sobre él, da actividade política, que si hai bastante, en ese sentido, non se pode deducir se tiña unha esperanza, expectativa máis alá da que podía ter o conxunto dos exiliados, e unha persoa que estaba moi activa políticamente, evidentemente, pois estaría moito máis ao tanto de todas as cuestións que estaba facendo, esa participación nas asambleas das Nacións Unidas, esas esperanzas aínda cando acaba a Guerra Mundial, de que pode haber un cambio en España por parte dos aliados, promovido por os aliados, pero bueno, é certo que o seu sobrinho, eso sí que o recorda, son Fontes Solés, o seu meu avó,
sí que unha carta lle di para que se veña para Portugal, pois tamén alguna correspondencia facía a través de Portugal, para evitar tamén o tema da censura, con ponteares que estaban ali, ou os mesmos que iban hasta ali, como avó, pero el lle di que por que non se ven e se instala en Portugal porque tería certas garantías de que non sería entregado por persoas de Ponteares que teñan moi boa relación co réxime salazarista e tal. E el di que non se fía dos portugueses. A morte de Sagrada me dixo, non me fío de los lusitanos, decía, literalmente. No, tengo bastante memoria e despois de ver que acertou co secuestro, xa me costa poñerlle en entreditos as cuestións que me comentou. E é certo que cando a ele abren tamén ao proceso, porque no proceso por responsabilidades políticas, aí o condenan, non é unha condena grave, realmente, o condenan a 8 anos, creo que é, de desterro, a máis de 200 e pico kilómetros de distancia, unha multa de non sei que, inhabilitación e tal, que non valía de nada, porque despois, realmente, cando incurren as responsabilidades, é cando está en Francia e manexa todo ese patrimonio, eses cartos, que aí sí que onde hai un afán, non só de vinganza, senón de intentar deter a todos os que están manexando iso para darse un correspondente escarmiento, porque ali esa sentencia, porque vai ser papel mollado, se o chegan a deter en Francia. Evidentemente en Francia non iban a secuestralo para cumplir unha pena de desterro a 200 km de Vigo, non? Cando o buscan, e xa por outro motivo diferente, xa ten outras responsabilidades asumidas. Logo procesan tamén por comunista e masón. E efectivamente o meu avó me dixo que según unha carta, cando lle dixo que tiña ese proceso, que ele lle dixo nin o un nin o outro. Eu, personalmente, sin negar que incluso o mellor lle hubiera dito polo motivo que fora, eu dubido que non o fora, porque realmente todo o seu entorno era a masonería, todo, de Bernardino Machado, Portela Valladares, todos os de izquierda republicana máis próximos a él. Tamén é certo que procurei investigar todo o que había accesible en todos os estudios que hai, donde hai incluso bases de datos de masóns e tal, é certo que non aparece nada en ningún lugar. Ainda que os propios franquistas, os informes din, presúmese, sexa masón, ainda que non hai ningún dato que o demostre e que o confirme. Ao final, sobreseron a causa, pero bueno, sobreseron porque morreron en México, non porque non hubiera provas, non? Entón, non chegou a ver nada. Muy bien, tenemos tempiño para alguna pregunta máis. Eu quería facerse, bueno, primeiro, sinceramente, felicitar o traballo que fixeche, non? Porque a verdade, non contar con esta peza do puzzle de todo isto que estamos falando, non? Sería unha pena porque a personaxe é interesantísimo, non? E a verdade quedei moi contento de coñecer a este home e de que fixeras ese traballo, se non quedaba aí oculto, non? Entonces, el falece do 52, ti nace do 71. Eu quería facerche unha pregunta. Si crees da reencarnación? Non, na reencarnación non, pero sí que recoñezo, e eu creo que a moita xente, cando lea o libro, pois, lle pode inspirar, non? En canto a valores e a principios, non? Sí que o ler o libro, primeiro, por los lazos de sangre, non? Por decirlo xa, así, pero incluso ainda que non o soubera, non? E claro, non é cosa ler o libro, a cosa é todo o proceso previo de ir descubrindo, de ir empapándose. Entón chega un momento que o personaxe forma parte da tua vida dun xeito que hai casi unha identidade, non? Unha identidade no sentido de que sin ser moi siga consciente, como que che inspira, non? Que queres ser como eu, por decirlo así, en moitos desas pasaxes donde dis, porque claro, eu que contei aquí, que, bueno, parece que fixen spoiler e moitas cosas non contei, que está no libro, podedes lelo que ainda vades mirar cosas que non dixen, pero hai moitísimos momentos, moitísimas pasaxes que son dunha dignidade, dunha rectitude, dunha emotividade, porque ao mesmo tempo tiña ese punto emocional que a máis o transmitía, o dicía, ¿no? con palabras moi acertadas, además, que o transmite, ¿no? Entón, en ese sentido, é un personaxe que se te pega, ¿no? De unha maneira, e te atrapa aí e te envolve. Entón, bueno, na reencarnación non creo, o sea, esa é a pregunta, pero sí que influe, e eu, o galla que sexa tamén eso, como moitos outros, un referente para moita xente de conducta, non? E de comportamento, non? A mí me comentar dúas cousiñas, simplemente, pois, non sei, que me acordei agora. Unha, que é importante nese labor de difusión e de que isto chega a todo o mundo,
está moi ben un libro, e os que nos gusta un libro, pois máis aínda, porque o disfrutas. Hoxe en día, sempre, pero hoxe en día máis, a difusión para chegar realmente a todo o mundo vai por outros derroteiros, non? E ainda que, bueno, saiu en prensa, en radios, afortunadamente está tendo moita difusión desde ese punto de vista, e está chegando xa a miles e miles de persoas, por menos que lle son o nome e 4 datos, que se o singer galego, que se tal, mas logo, moitos centros de persoas que xa mercaron o libro e o están lendo e se empapa máis, e os centros de persoas que xa, os 20 e pico presentacións, e unhas 600, 700 persoas, máis ou menos xa, que se marcha con toda esta chapa que nos acabo de dar, toda a lección ben aprendida. Entón, esa atención de dicir, bueno, que está chegando moita xente, a tu vegata, que saiu, hai unha reportaxe moi bonita, pero, bueno, a ilusión, e estamos facendo, a ver se se pode, conseguir que o faga, é que se faga un audiovisual. Porque, ademais, é de guión, de película. Cando fixemos a presentación en Porriño con Alfonso Pato, o director do Festival de Cannes, claro, decía, Alfonso, isto dá para unha película, non? Porque isto é para unha película, o guión xa casi está feito, non? E dicía, pues sí, dicía, pero sería unha produción moi cara, eso sí, sería unha produción moi cara. Entón, bueno, hai xente que o di de broma, outros non o dicen de broma, isto tal, Netflix, ou non sei que, que fan tantas series, tanto tal, sexa documental, ou sexa en plan máis de ficción, ainda que respetando a esencia, dá moito de sí, non? Bueno, non é descartable, non? Xa lle chegou a mans a xente como Pepe Coira, agora chegará tamén aí a Oliver Laxe e algúns máis, que agora é moi boa audiovisual en Galicia, e aquí pode ter unha boa historia. Eso sería xa a guinda que chegara a pantalla, porque entón sí que aí xa, a máis de que nos non temos un Spielberg, nin ese concepto que hai, no caso dos xudeos, do que pasaron e da necesidade de explicarlo, non? Ainda está por facer a película da Guerra Civil e do exilio, a película con mayúsculas, non? Outras asignaturas pendentes, non? E logo outra anécdota, outra cuestión, porque creo que ten bastante gracia, que ten que ver un pouco con a forma de ser del. Antes da guerra, xusto antes da guerra, isto foi unha cuestión que me contou o seu sobrinho da Coruña, sobrinho político, e recordaba que cando veu a votar no referendo do Estatuto de Autonomía, no día seguinte a marchar, este rapaz, que era o sobrinho del, se chama Francisco Dotras, marchou co seu irmán, con Alejandro Viana, para Madrid, pues, eran as vacacións xa escolares, estaban en bacharelato en ese momento, e marcharon a Madrid para pasarse unhas semanas ali en Madrid, regresaron antes do golpe de Estado, non? E entón, nos comentaba que, non, estiveran ali, non sabe, e en isto me di, e bueno, acórdome que un día nos levou a unha corrida de touros. La cagamos. Bueno, que falta, isto sí que non me esperaba eu, a unha corrida de touros, pero como é posible que un tío como este, claro, a mí iso xa aquí xa un lunar, a ver como facemos na biografía para pasar de puntillas a afición aos touros de Alejandro Viana. E entón dixen, sí, nos levou, estaba así medio solido, levou, sí, levounos ali a mí, a meu irmán, tal, fomos ali a corrida de touros, e cando estábamos ali, de repente nos di, trouxenvos aquí a que miredes a barbaridade e a salvajada que es de Teveso. Menos mal, respirei aliviado e dixe, bueno, al final o que parecía un problema, ao contrario, unha cosa para presumir, non? Pero bueno, esa era a maneira que tiña el de ser, non? Era moi simpático tamén, hai postais que dan fe da súa simpatía tamén. Pablo. E, bueno, estou seguindo na liña da compañera Camilla, non? Más que pregunta, bueno, tantas gracias, enhoraboa, tú xa sabía algo, los furmanes estiveron a semana pasada escutándote en Mondariz, bueno, me hicieron maravillas desta charla, ¿no? Entón, o fío que dixeches de Aristide de Sousa, ¿no? Eu tive a sorte de ir con eles fai 6 meses a Vilar Formoso, a fronteira con Salamanca, e aí hai un museo formidable, increíble, pequeniño, pero con un xeito de bueno, o sea, é unha cousa moi ben feita, é unha representación un pouco do que fan os portugueses, que sempre saben sacar diñeiro bueno, de onde non hai, ou de onde hai, pero sí que o plasman logo, non? Entón, este home, bueno, sin poñeros en un exemplo, ni comparación, o sea,
es que para nada o teu familiar desmerece o que fixo Aristide de Sousa, que ten dignamente un museo, unha vila que o seu, digamos, logo da vila, o seu eslogan é Vilar Formoso, Vila da Paz, Fronteira da Paz. É un museo que está na estación de ferrocarril, que digna de ver, que é unha estación portuguesa fermosísima, con dous vagóns onde chegaban toda esa xente que logo canalizaba, están ali os dous vagóns, ¿no? E logo, pues, bueno, está ali, o sea, o contenido e o continente é digno de ver e de escoitar, e eu penso, bueno, ahora que estás tan lanzado, que es unha persoa que xa se ve con unha esperanza, un ímpetu por moi forte, penso que todos os de aquí firmaríamos e apoyaríamos, porque a veces vemos museos que non ten razón, que non ten sentido, e este, pues, estaría máis que merecido na súa vila ou en Vigo, ¿no? Entón, pues, bueno, digamos, darte ánimos, porque si va a haber un audiovisual, o museo, pues, realmente merece, ¿no? Máis traballo. Pois sí, bueno, moitas grazas. A verdade é que eso de un posible museo ainda non se pasou por a cabeza casi nada, bueno, ni nada parecido, pero tes toda a razón do mundo e estamos como ainda en fases máis, digamos, máis básicas, non? Agora estamos vendo de facer unha exposición con uns paneis, con fotos e algúns textos e tal, para poder tamén pois chegar con ese formato a máis xente. Eu este luz vou ir ao Instituto de Ponteareas, hai pouco fui ao Politécnico de Vigo, antes non sei que comentaba algo da universidade, comentabas ti da universidade, vou ir á Facultade de Filoloxía a final deste mes tamén. Entón, bueno, eso é unha cuestión que, efectivamente, o exemplo de Portugal revela que aquí, con máis motivo, poderíamos facer algo semellante, non? Que por certo non sabía iso, grazas pola información, porque xa sei onde vou ir en canto teña un día por aí libre de visita, porque non descoñecía o tema ese do museo e do lugar que acabas de comentar. Pero, a ver, nos en Ponteareas agora estamos preparando cuestións relacionadas á memoria histórica de máis liados, que non quede só centrado na figura del. É certo que eu estou como nun compromiso agora, non? Porque ali xa se puxo casi en cuestionamento que fixe a presentación do libro nun edificio municipal que estaba, digamos, promocionando o meu libro, aproveitando o Concello para promocionar o meu libro. Imaginadevos, en canto se trate a cuestión de que hai que facelo como distí, máis que unha iniciativa miña ou incluso o goberno ahora mesmo xa está suficientemente popularizado como para que poda xa xurdir e canalizarse máis dende a sociedade, non? Como unha demanda inevitable. De feito, nos temos a previsión nun edificio que se vai rehabilitar a Ponteareas do centro cívico de que leve o seu nome, eso xa como mínimo, e que haya dentro haxa materiais e cosas permanentes, non? Entón, bueno, gracias pola idea e o galla que se poda tamén ver plasmada con iso, igual que a película. Non cabe duda de que hai unha escritora filla de galegos que vive en Buenos Aires, María Rosa Lojo, que é unha das máis relevantes que existe ahora, que filla de galegos, de Bueu, dice, porque os galegos non temos Hollywood, que senón hai historias dunha potencia como a de Alejandro que sin duda o merece, non? Bueno, é hora de rematar. Ás veces as primeiras impresións son as que valen, e eu cando tuve a impresión de que hoxe podíamos marchar daqui reconciliados coa condición humana e reconciliados e orgullosos de ter xente como esa, pois realmente era unha boa impresión, a pesar de todo o que se viviu en Francia, que, por certo, eu recomendo o libro, sobre todo porque do que pasou no franquismo aquí sabemos bastante, pero das angurias e cousas dramáticas, episodios constantes que viviron no exilio en Francia, no libro está moi ben documentado. Moitísimas gracias, Roberto. Moitas gracias.